As conversas da Lobeira. Moi boas, benvidas, benvidos a unha nova conversa da Lobeira Today. hoxe temos con nós o historietista, eh, autor de banda deseñada e ilustrador e director editorial, eh Kiko da Silva. Moitas grazas, Kiko, por vir a Lobeira Today. E benvido a Lobeira Today. Nada, gracias a ti por convidarme. Eh, a doito comenzar, como xa che dixen antes de comenzar o directo, a doito comenzar con tres, catro preguntas que son bastante bastante basicolas, vale? Pero son un pouco pois, pues, para romper o xeo. Entón, os chícharos, gustan ou, ou non che gustan? A verdade que sí, a verdade que non son de, de mal dente, ainda que sexe unha persoa delgada, como de todo, gustame todo, eh, son alérgico a algúns alimentos e, por desgraza, son de estos alimentos que me gustaría probar, pero, pero bueno, quitando as alerxias, eh, como de todo. Como de todo, bueno. Entón, eh, praia ou monte? Pois pues son máis de monte, a verdade. A praia abúrreme bastante, o monte é moito máis interesante. Verdade, é que, é que a praia, que ten a praia que aburre? porque xa moita xente pasou por aquí de, é no, que a min iso de estar o sol é que a min iso, bueno, eu son hater total da area da praia xa digo eh, <laughs> eu, eu que, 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 que lle moita manía que se me meta a area nos libros eu son de ir, se si, vou si de viaxe levo de paseo libros no monte nunca ah, se ve como moito podo traer unha folla que acaba secando e queda bonita pero eh, odio abrir un libro despois o chegar a casa e que, ah, que, me traía sí. É que además son moi difíciles de quitar despois, sí, eh? porque van aí, sí, sí. van á costura, é fatal. E outra, coa corrección, coa corrección, sempre digo, coa corrección de Pilar Ponte a profa. Aldea, vila ou cidade? Pois Pontevedra, porque é as tres cousas. Si, si, si pode ser unha das cidades máis chulas que que ten Galicia. Perdoando eh... o resto, por favor. Eu non son de Pontevedra, teño que decir que son Pontevedres da adopción, pero é bonito, a verdade é, é que para vivir, eu creo que agora mesmo é a cidade máis cómoda que hai. Ten claro. ten o boa cidade, o boa vila e e o boa aldea e e todo malo tamén. O sea, ten Sabes ten que todo. sabes que nunca estiven físicamente en Pontevedra, sempre pasei pola autopista, no, indo cara Vigo ou tal e a primeira vez que entrei en Pontevedra virtualmente foi coa novela de Manuel de Manel Loureiro, a de Apocalipsi Apocalipsi Z, creo que fora así, no primeiro sí. E... na, na primeira entrega que pasaba en Pontevedra, comezaba en Pontevedra. Y e... bueno, eu creo que a Pontevedra de de, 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 esa novela xa xa, xa non existe, eh? A Pontevedra <laughs> que describen esa novela Manel, eu creo que é unha Pontevedra anterior, eh, antes de, de que deixara de haber coches. Y... Sí, verdad, eh, eh antes de esa pe peonalización que, que houve, ¿verdad? Uh -huh. E eh, agora vouche lanzar a, a unha pregunta de Sol Poniente 76 que dexia, que dicía Gravata ou paxarela? Pois pues non son de ninguna das dúas Porque a verdade teño noz <laughs> el, el, Levo bastante mal o, o tema de levar aí algo anodado. Eh, prefiro ir e sin nada. Ninguna das <laughs> prendas me gusta. A mí que non me gusta nin a camisa. Eu... <laughs> no, a... For... fastidiame ata o pescozo da camisa. Eh, dicíalle, falabas con Carlos Vieito, hai cousa de un ano, máis ou menos, tiveche dúas conversas aí cando, cando máis duro da, desta pandemia, non? Eh... E eh, falabas con el dos comezos, non? Falabas dun, dun señor de bigote que iba o sábado a badá, non e que, uh -huh. e que debuxaba e que te encandilou, non? Cando, cando tiñas cinco ou seis anos e tal. Dende ese momento, porque non quero facer as mesmas preguntas que che fixo Carlos, entón, dende ese momento, cales foron as influencias en, en Kiko da Silva que, que te levaron polo camiño da, da ilustración? A ver, eu... Eh... As miñas lembranzas eh, son moi vívidas desa, desa etapa, porque eh descubrín ao que me quería dedicar moi muy novo. Eh tan novo que non sabía nin que existía a profesión, o sea, non sabía ni como se chamaba. Eh o, o digamos o, o primeiro fogonazo como a moitos da miña xeración foi, foi con co programa Sabadabada e e con José Ramón Sánchez, pero bueno, mm, na miña casa xa había TVOs de Bruguera, eh, de Asteris, de Tintín, e, e, bueno, cada vez que meu pai viña de viaxe, meu pai é representante, eh, me traía un, unha banda de señada, entón, eh, realmente, eu, eu tuve moi, moi, moi claro que, que aquelo eh, tiña que seguir formando parte da miña vida. O que pasa que eu creo que as influencias van influ van van tamén fluctuando e cambiando a medida de que vamos madurando. Eh te veos que cando era cativo non lle daba ningún interese eh poñendo un exemplo, no, na revista Mortadelo, pues ao principio cando eres cativo lês a Mortadelo. Despois descubrías a Raf, descubrías a Vázquez e vías que aqueles debuxos que eran diferentes que, que de pequeno non te gustaban, de adulto e encontrabas o punto, non? E, e entendías moi todos os gags que, que moi probablemente están máis dirixidos a un público adulto con un público cativo, non? Eh, pero despois, bueno, na miña casa eh, había tiña os, os irmãos da miña mãe eran eh, eran novos. E, pues, a mellor me levaban a mí en 12 anos, 15 e Y entonces iba herdando muchas cosas deles, ¿no? pues de él, ¿no? colecciones de El Jueves o de la puta Mili, el, que empecé a, a leer fuera de idade, ¿no? O sea, realmente era muy nuevo para leer esas Hermosas, cosas. Fermosas batallas era otro, ¿no? Que era muy, muy fit. Historias fermosas. Re historias sí, historias fermosas, fermosas, que era muy, muy fit, sí. realmente, así muy redondas sí, había historias fermosas y luego había de, de Fer también eh, las historias de Club que sí, eran sí. de bellos chicos de putas, ¿no? Eh, Recuerdo que las primeras tetas que vi a mi vida eran de la, la chica del viernes. ¿no? Y la chica sí, del jueves que sí. salían. Y bueno, más pues ese... estaba, no, no jueves también estaba clara de noche también. Sí, era, eran otros tiempos, ¿no? Yo creo que, sí. que eran momentos en los que, no había que se consideraba cómic para adulto, era más bien, bueno, pues eh, un, una especie de. de todo o que nos prohibiron durante o franquismo se consideraba xa para adultos, non? Sí, eh, sí, sí. eu creo que aquí a sociidades í fomos madurando e e fomos indo cara cara a unha adultez un un, un poquiño máis máis seria, non? Eh, sí. re, realmente recordo que que incluso cando empecé a mercar BD BD francesa, BD franco-belga, todo o que se vendía como como historias adultas realmente hoxe, lidas hoy en día son aventurillas bastante frouxas con algún destape Sí, y, porque ahí estaba y, argumentos. o, corto, o Corto Maltés, ¿no? Y estas cosas. Sí, cor, bueno, Corto Maltés xa, xa en, digamos, é o, antigo, o, o, o... o, no, e o máis... Creo, creo que realmente o que xa chega máis a, a, ao que podemos chamar hoxe en día novela gráfica, ¿no? Ou, ou banda mm. de señal para adultos. Pero, pero estou falando do de 34, do Cimo, de revistas que que se nos vendían como algo adulto, ¿no? o incluso o propio El Víbora, ao ¿no? final era un, sí. incluso un poquitinho naif da ¿no? ao redor do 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 que era ser ser adulto na nos anos 70, 80. Sí, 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 sí. Eh vol, voltemos cara aos cara anos mozos, non? Falabas, mencionabas Cipizap, eh, mencionabas Mortadelo, de cal eras máis? porque eu lembro ese superhumores enormes que tiña na casa, porque cheguei a ter 20 antes de que nacera meu irmán e, e queimara todo, pero, pero re, lembro ter, pero igual 14 ou unha cousa así, superhumores, e a min tiraba mi Ibáñez, eu era de Ibáñez. Bueno, eh, eu porque me costou moito poñer ahora aquí o teléfono para falar contigo, pero se si te ensino o de esto, a miña o meu estudio está rodeado de libros, vale? todo é libros. Tenho unha pared enorme aquí xa de libros e moitos destos de acompañándome de da miña infancia. Eh, non é xaxero que se pode decir que teño toda a colección de Bruguera. Toda, enteira. algúnas varias veces. Eh, non podo non podo escoller ningún de esos personaxes porque me gustan todos. Realmente creo que que nos influenciaron a, a varias xeracións. Eh, o que fixeron estas estes autores foi eh, foi casi un, unha especie de, de de diario da España que, que, que non se vía, E, e, bueno, lle teño moita garimo, pois, pues, a, sobre todo a, a Ibáñez, a Jan, porque, aparte, a Jan o coñecín eh, hai uns anos no Salón de Comida de Coruña, en, en 1970 bueno. Atlántico, e, e, claro, son destes autores que, en canto os coñeces, ainda os queres máis, porque é unha bellísima persoa, no? amable superamable, moi humilde, e, e, claro, cando admiras a alguén e aínda por riba, pois pues, ves que é un tipo majo, pois pues, aínda o admiras o dobre. E me gusta muitísimo, muitísimo o traballo de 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 Vázquez e de, y de Llamo e de Jaume Rovira, tamén que disfrutaba moito con, con que é un autor pouco pouco coñecido. Eh, pero a mí me gustaba moito de, de cativo, facía los cinco amiguetes. E no e Sergio Olivio. Ah, Sergis y Olivio, sí, Sergis y Olivio, solamente. Sí, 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 Y la verdad que, este, que bueno, era un historietista mmm, que, que no llamaba atención, que no era dos, dos destacables, pero que narraba muy bien las historias, la verdad que era muy entretido. Y después Oye. adoró a Raf, pero sobre todo a Raf fuera de Bruguera, cuando empezó a hacer una serie que se llamaba Mirlobe y Violeta, que era una especie de Humphrey Bogart, detective, bajipaisino. con unha secretaria gorda enorme eh, que fumaba puros e, e ten, ten dous libros, dous álbumes fantásticos eh, que, que realmente estaban a cabalo entre álbum infantil e, e álbum para adultos, non porque tiña gags que, que a verdade é que non, non eran para nada para, para xente moza. Non eran moza. para nenos, non? Non. <laughs> Oye, dicíaslle a, a, ao Carlos, tamén no directo, ¿no? que, que non é necesario, isto chocoume moito, pero sí que concordo en parte contigo, non? que non era necesario ter un don para debuxar, non? que eso que era unha, unha historia que nos contaran, pero que, que non era certo, é eh? un, un bulo ao nivel do colesterol. E, e que e <laughs> entón, cumples entón aí, non? Eu, eu, o correu se má pregunta así, non, con un refrán, cumples entón o de que acapar aprendese capando? É dicir canto máis debuxas, canto máis debuxas me eh, entendo que coidando a técnica, no, e, e tentando mellorar, canto máis debuxas máis bon eres. A ver, eu sempre considero que que me gusta man analizar a miña profesión con outras con outros oficios, no? E e é curioso con con como isto que do que estamos falando, que as artes musicais, por exemplo, non sucede. Eh, a xente aprende a tocar un instrumento, ainda que se xa mal. E a xente gusta que o seu fillo ou filla pues, pois, aprenda a tocar eh, a flauta, o violín, o piano. Uh -huh. E ninguén lle di, ai, non, fillo, tú non tes oído, non, non eres Beethoven, non eres... Eh, eres, non sei, eh, Luxo Aute, non? Sí, non, sí. Non te dediques a iso, non? Non, mm, pois, va fagar mellor ou fagan peor. Saben que a cultura e é algo que les vai a, a a valer, ainda que se echa simplemente para para entreterse ou, ou para ter ese coñecemento, Pero nas artes plásticas e visuais, como nos ensinan, non? Espera que se cortou. E, okay. Nas artes visuais, porque hubo aí un jitter. Ah, eh, que, que nas artes visuais Le, sucede algo moi extraño, non? E eu creo que ten que ver con como se ensina Eh, porque, bueno, as artes visuais se nos vendeu a moto de que son artes poemias, non? Son artes nas que sí. o, o artista chega a unha especie de, de estado de lucidez sempre con drogas e rollos psicotrópicos, algo que é totalmente imposible, probade, bueno, non provedes, pero se si alguén proba algún día a intentar pintar un cuadro borracho como unha cuba, Eh, darás cuenta de que no vas a pintar nada, ¿no? porque directamente no vas a ser capaz ni de sosterte ti. Eh, sin embargo, pues el cinema artilló esa especie de, de, de mitología alrededor de la bohemia pictórica y, y se fala siempre de musas y de una serie de, de, de estupideces que, que no se fala en, en otras procesiones, ¿no? eu non me imagino que alguén diga eu non quero ser eu vou ser ebanista, non, pero hasta que me chegue a inspiración non non vou tallar nada. Sin embargo, no mundo da arte se escutan esas gilipolleces, non, de, bueno, sí, es sí, sí, sí. que ainda non non Dizian, inspiración. Venme, agora a cabeza unha frase de George R. R. Martin, non cando lle recriminaban que a ver por que non acababa a saga de libros de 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 Xeo e Lume, non, e que dicía que él envellaba completamente a Stephen King porque era capaz de sentarse e escribir non sei cantas páxinas cada día. E, uh -huh. sen embargo, él era incapaz. O George R. R. Martin era incapaz de sentarse a escribir. Non? Que tiña que agardar que, eu que sei, pues unha musa usa de Dios. Pero... eu eh, creo que, y... que a, a, a clave está en, eh, nas tonterías que nos metemos na cabeza e que nos meten na cabeza. Eh, a, a, diferencia entre R. R. Martin e Stephen King é es que Stephen King tiña que escribir porque se non morría de fame, vivía antes de que fora famoso e eh, isto velo conta nun, nun, nun famoso libro de como escribir eh, novelas, de como escribe el eh, Stephen King eh, antes de ser o famoso escritor que hoxe, estuvo morto de fame vivindo nun nunha eh, prácticamente nunha carretera vale? porque vivía, non tiña nin casa estaba nunha rulot, a súa muller eh, pasando fame e intentando eh, traer algo á casa de, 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 de cartos ¿no? para sobrevivir. Por iso que aí ni musas ni hostias, aí era o ruido da... A, as musas era o ruido do estómago, sabes? De él, de él da súa molleira e dos filles. Ese, que, esas eran a... as musas que facían. Quizáis, quizáis tamén a necesidade agudiza moito o inxenio, no? É dicir, eh, o mellor o señor George R. R. Martin, despois do pelotazo que deu con coa serie e tal tampouco tiña esa necesidade de rematar a serie, ¿no? de, de rematar a serie. Bueno, aí entran outros factores. Eu creo que el Remartín é un é un currante nato, está in, é indudable, ¿no? Porque mira os tochos que escribe e sí, sí, sí. Y, y, y o ben o yeah. ben escritos que están. E o enrevesado que son as historias, ollo, que dan que escribir yeah, tamén. Sí, sí. Eh, o que pasa que aí entra outro factor que ten que, bueno, xa nos vamos de tema, no pero Eh, realmente es un factor que tiene que ver con co, co el hortazo de éxito, ¿no? Hay, hay un, mon, un momento de bloqueo cuando alguien tiene un éxito muy grande, eh, que, que puede ser tan, tan bloqueante como, como alguien que quiere, que quiere empezar, eh, porque te es un montón de gente, por un lado, pediéndote que remates novelas y por otro lado, que seas acojonuda, ¿no? e que sexa o claro. mellor de todo que as escribiches na túa vida, porque senón pues, te van a crujir por todos os lados. E ¿no? esa presión, a verdade é que ten que ser moi moi atenazante, non? A hora de Hai que ter, que de... ter. De... Digo eu, para iso, para para eses pelotazos habería que ter a cabeza ben ben amoblada ou ter de man un un psicólogo, eu penso. O sea, ter de man a unha persoa que te Non, non, sin sin broma, é eh, dicir, a unha persoa eh moitas veces Claro, a a xente da nosa quinta, porque eu son un ano máis bello gatina máis, e a xente da nosa quinta sáenos esa sonrisinha cando nos falan de psicólogos e de historias, non, porque o noso psicólogo, no, no, eh, eh, a é que non era por iso, refiro, me, eh, a verdade é que eh, en el, moitos eu, casos eu, o meu psicólogo era a zapatilla de miña má, e dicíame, vai de <laughs> aí daí é punto, non, e acabouse. Pero pero sí que é certo que faría falta, non, nestes días que están a visibilizar, non? a saúde mental todo isto eh, esa figura que agora vese moito nos, nos, nos motoristas, por exemplo, nos que corren en moto GP e todo por aí, que todos uh -huh. teñen a súa persoa, o seu counselor, no? o seu o seu tipo que ten psicología e que lles dá consellos, que lles di no, hombre, esto non hagas caso, isto non fagas así. É dicir, presta ter a alguén así, pues, un conselleiro, no? por dicirlo así, o, o conselleiro bon, non o conselleiro malo. <laughs> Eh, ríame porque, porque levo de zanos dando, dando aulas a, a xente que se quere dedicar a, a, a mía profesión e unha das cousas que sempre digo que eu me xito mm, casi máis psicólogo xico, ou psicoanalista que mestre porque ao final o, o todo que rodea o mundo das artes eh, ten moito que ver con psicología e hai moitísimos altibaixos e moitísimas frustracións que que, que realmente a maneira de, de solventalas eh, é eh, a raíz de, de, de análise, non? e de análise psicolóxico moitas veces. ¿no? Moitas veces o, os problemas que teñen os meus alumnos non son tanto artísticos nin, nin técnicos, sino un de, de, de de tarro ¿no? e de e de problemas que teñen que ver co ca, ca xente que lles rodea e co que lle din, etc. Por iso que eh, a verdade é que, que creo que niso sí que sí que me considero que estou que, que estou ben protegido porque son capaz de analizar os tantos meus problemas como os problemas dos demais. E son capaz de de, de, de velos a distancia e de, y de intentar eh, pues, buscar solucións. Non? Eu son de buscar solucións, non de queixar. Mira, eh, entróncame moi ben unha pregunta que tiña para contra o final, entróncame moi ben agora, porque quizáis pode tratarse dunha, pode ter unha parte autobiográfica a tua, a tu, o teu libro eh, O Inferno do Debuxante? <laughs> no, eh, O Inferno do de Debuxante é un, é un, un libro que realmente empecé a escribir cando estaba na facultade, Eh, en Velas Artes, eh, a gente que nos dedicábamos a un mundo do cómico de ilustración, estábamos muy mal vistos y, y nos hacían a vida imposible, verdad, porque éramos como pues, los de Tercera Regional, ¿no? Era, éramos los que hacíamos libros y hacían exposiciones. Sea, siempre me metía co, co, como este de pintura y decía que los pintores eh, realmente os, solamente les gustaba hacer exposiciones que tuvieran catálogo. e, e que facer unha exposición daba moito curro e que nos pasábamos de facer as exposicións e facíamos catálogos directamente, non? que era o que molaba e era o que a xente claro. quería hacer despois na casa. O Story mesmo. Exactamente. eh, pero, bueno, naquela época a mí me, me, me interesaba moitísimo o tema de, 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 de xogar co plaxio, non? porque en Bella Artes estaban todo el rato diciendo que los dibujantes de cómics siempre dibujábamos todos igual, ¿no? Y yo decía, hay muchas gracias porque somos entonces todos igual a Moebius, todos igual a Miguel Ancho Prado, eh, todos igual a Juanjo Garnido, ¿no? ¡Qué guay, qué, claro. qué majos! ¡Qué bien consideración nos teñen a todos! Eh, pero bueno, después estaban por otro lado justificando pues, a, o apropiacionismo, eh, a Duchamp, ¿no? A, a, a gente que... que que roubaba debuxos de outros, como Lichtenstein, etc. E, e, bueno, se me deu por presentar como proxecto de, de fin de carreira un libro no que contar eh, contara unha historia a partir de plaxios de outras persoas e demostrar que incluso eh, pues, plaxeando outras persoas a BD valía para contar unha historia ¿no? e que se podía contar algo sin, sin personalidade sin ter personalidade, sin ter estilo propio. ¿no? Uh -huh. y, y realmente, pues, mmm, cuando empecé a artellalo, lo primero que me vio a cabeza fue hacer una especie de un documentario, un falso documental un libro de, de banda diseñada no que realmente, o que, o que estuviera a, a, a falar, pareciera que estaba sucediendo en realidad. ¿eh? Y, y bueno, fue un divertimiento. ¿eh? Cuando fui en ese libro y lo estaba rematando, pues... deuseme por realmente o presentei o premio Castelao por por, por unha coña. Eh, me facía moita ilusión el poder facer realidade algo que sucede no libro, non? Que era que o xurado se encontrase co, con bueno, conto vos un poquiño para xente que non o leu sin facer moito spoiler. Eh, conta a historia de Manuel Pardo, que é un autor que nunca eh porque cada vez que creaba un personaxe, alguén se adiantaba e facía exactamente algo ao que o que fixera el. Que algo que, bueno, é moi fácil que que te aconteza no no mundo creativo e que pues, o que máis e que menos tivo ese ese tipo de problemática, non, de que alguna vez ten unha idea e, e cando eh a, a vas a facer, resulta que alguén xa fixo antes que a ti. Somos moitos moitos cabezas pensantes no mundo E, realmente ser 100% original é tremendamente difícil. Y, entonces, bueno, Manuel Pardo, o, o, o que eu quería era que se presentara o concurso, ao mesmo tempo que a min, e que eu presentara exactamente o mismo libro que Manuel Pardo. ¿no? Y, e y la era que... como, como unha foto dun espello, non? Sí, era, era facer realidade o que viña dentro do libro, y E, e, e realmente o, presentar o, o concurso foi para iso. E, e eu xa, xa me conformaba simplemente con que funcionara aquilo, non? Que, que, que os, os membros dos xurados sentirán aquilo e que imaginarmos a situación xa para mí xa era un, xa era un logro. Eh, despois, cando me, me deron o premio Castelao, decidín leválo ao extremo non? e contratei a un, a un actor para, para facer de Manuel Pardo, e montamos un espectáculo, no? Primeiro me roubou o premio Castelao, na das presentacións, me me empezou a insultar por internet. Foi divertido porque o as redes sociais de Manuel Pardo as levaba a eu e, e aí descubrí quem eran amigos de verdade e quenos uns auténticos cabrós, no? Porque Hostia. había xente que que me puña a parir, me se chivaban a Manuel Pardo de que eu eu lle o libro, bueno, Pero vaya ahí troleo, foi, me... vaya troleazo sí. que te marcache aí, tío. Foi divertido, foi divertido. Descubrí, descubrin que eran amigos de verdade e que nese son. Bueno, foi eh... divertido, pero ten, pero tamén tuvo o seu punto de dor, porque descubrir o mellor que alguén que ti pensabas que era amigo, de repente estaba chivándose o outro, que eras ti de que de que había aí esas historias, non? Bueno, eh, eh a ver, realmente ningún amigo de verdade eh, Ficho hizo, entonces menos bueno, mal, digamos que menos era, mal. eran amigos, amigos, de estos de, de postureo, ¿no? Eh, pero bueno, algún huevo y, y sí, sí que es cierto que, que bueno te choca, pero, pero ves que, que, que realmente pues ciertas acciones valen para ver la realidad de las personas, ¿no? Sí, sí, y, sí. Y, y bueno, después nos fichemos un duelo, fixe, está todo grabado por YouTube, si lo buscades. Eh, sí y el duelo también fue muy divertido porque Manuel Pardo y yo dibujábamos a vez y siempre dibujábamos lo mismo, aunque ninguno sabía lo que dibujaba otro. Lógicamente había un truco, un truco de magia, de prestigio que me gusta mucho para poderlo hacer. Pero, pero bueno, funcionó, fue divertido y, y, y bueno, digamos que que foi un libro destos de, de quitarme espiniña, non de demostrar que se podía facer un, un documentari sobre algo tan complexo como como que é ser original ¿no? No, no mundo creativo. Eh, estou mirando aquí porque falabas que con Carlos tamén do, do tema do estilo non e facíame moita graza a definición que dabas do estilo, ¿no? que, que era o estilo era o que nos permitía diferenciar a Steven Spielberg, ¿no? de unha peli de Steven Spielberg de unha peli de, por exemplo, Josh Lucas, non? Ainda que eran algo parellos, pero bueno. Eh... Non son tan parellos, eh? O sea, no, realmente... no, para me... nada, dios mío. Ten un linguaxe visual audiovisual, pero... ten un linguaxe pero... super cuidado o Steven Spielberg e o Josh Lucas, pois pues, sois. Eh... Tuvo un... Sí, pero hai unha serie tán, tán, de, un de, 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 de peculiaridades e de cousas de, de, de visións, non? Que, eu sempre lle digo aos meus alumnos que que realmente o estilo é a maneira de, de ver o mundo, ¿no? de, de entender... Coito, corríxeme, como, como mestre que eres, falaremos do garaxe hermético, eh, pode, é dicir, aplícanse moitas regras, entendo, na creación de cómics de, da linguaxe audiovisual, non? É dicir, por exemplo, un exemplo moi básico, cando soa un teléfono, a seguinte viñeta é moi posible que seña o teléfono en primeiro plano. Ou non, eh, eh, o cómic e, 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 o cinema nacen prácticamente ao mesmo tempo como linguaxe, uhum. porque nacen a finais de, do século XIX, como comezos do XX, eh, realmente eh, nacen moi, moi parellos e, e moitas das cousas que, que hoxe en día mm, coñecemos como, como recursos narrativos de cinema naceron antes en banda deseñada. ¿no? E, mm. pero realmente son linguaxes diferentes, porque nun le sino outro non. Nun é o autor eh, que propón todo, vale no cinema o autor pon a música, o ritmo de lectura, da imaxe, eh, a iluminación, o pon todo o autor, mm, sobre todo o ritmo, non, os tempos. Na banda enseñada o autor pon unha parte. A outra parte o pon o o propio lector, non? E normalmente o máis difícil é a parte que ten que poñer o lector e que o autor decide non poñer, non? Que é a elipse, é o que non se ve. É ese ese eso que sucede nos entre os espazos en branco. Non? E que a mí realmente unha das cousas que máis fascinado me ten da do, do medio da banda de porque realmente eh a medida de que vou lendo e fíllate de, de que temas te vou falar, eh, pero a medida idea que vou libros sobre sobre a memoria e sobre ciencia eh que, que están moi moi centrados en na, na no funcionamento do do noso cerebro, non? E e de como almacenamos imaxes e de como recordamos, etcétera. Eh me dou conta de que a banda diseñada probablemente sexa unha das artes máis cercanas a ao funcionamento interno de do do noso do noso cerebro, non? Porque realmente o que estamos facendo cando recordamos unha un, un feito do pasado eh é recordar elipses. recordas sí. imaxes e viñetas clave que o teu cerebro enche con lógica, pero que non están porque non somos capaces de recordalo sí, temos, todo Noso cerebro. Non, non deixa de ser unha IA, temos unha IA aí que vai enchendo os ocos que deixou entre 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 punto de inflexión e punto de inflexión, non? E é máis, claro, tendemos a facelas boas se si somos positivos e a facelas máis eh malas se si somos eh, pesimistas. Tenden os recordos tenden a ser a, a modificalas. O sea, sí. hai moitos recordos que non son como nos, nos mesmos creemos recordar, non? Porque bueno, isto é, é algo é, é algo y, que y, que unha teñía un amigo meu, dicía un amigo meu, "E por sorte o dor a dor non se lembra. Lembras o momento, o mal momento que pasache e tal, pero non hai un receptor no cerebro que che lembre a dor, que volvas a sentir esa dor, porque senón, diría, senón, cada vez que recordes que che trabou un can, morres outra vez." <laughs> e... Eh, digo, eh, fíxome moita graza eh, que con daza sete anos, non? foi con daza sete anos, deronche o, o premio de Ourense de banda dese, deseñada ao mellor autor amador, vale? E, e xa tiñas claro con daza sete anos, entendo, que o teu iban ser as velas artes bueno, non, non tiña claro que eran as velas artes, tiña claro que o meu era o cómic. Naquel momento non había nada, isto era un erial, o sea, realmente cando eu empecé a, a intentar moverme, pues, era pues, finais de, dos anos 90, comezos do 2000, e o que, o, o que acontecía que eu tiña moi poucas Eh, maneras de dedicarme a kilo No, no conocía a nadie que se dedicara profesionalmente a la profesión, no sabía cómo funcionaba y, y era pues, prácticamente imposible en aquel momento que tuviera claro que, que, cómo me, me tenía que mover para dedicarme a ella. Eh, ahí tuve en sorte, mm. tuve en sorte porque todo esfuerzo que fije o o, o supe enfocalizar, ¿no? Como no había nada, pues descubrí que había un concurso de banda diseñada eh, para adultos, ¿no? Porque era para gente de hasta 35 años y, y que publicaban las obras engañadoras o seleccionadas en core. ¿no? Y, y, bueno, estoy falando de que, de que en core publicar en los años 90 unos, algo a core era algo tremendamente fascinante, ¿no? Hoy en día o normal, pero en aquel momento o normal era que los tebeos se publicaban en blanco y negro, menos dos o tres autores que eran los cracks. Y, y bueno, pues me tiré un brao, en vez de ir a praia, estuve facendo una historieta de 10 páginas para este concurso, o mandei, y tuve a sorte de que les gustó el jurado y me dieron mi primer premio como era tan cativiño e gañara a xente de 35 anos, pois eso chamou a atención dos medios de comunicación, me fixeron moitas entrevistas e nunha delas coñecín a dous xornalistas que, que traballaban na voz de Galicia e me dixeron Ai, pues, na voz están buscando debuxantes, se si queres, mm, lle pasamos os teus traballos a, a Siro López e a ver se si, les si interesas, ¿no? Y, y bueno, chamáronme e realmente empecé a publicar en prensa un humor gráfico así, de de puro azar, porque eu non fixera, non ni idea de facer humor gráfico. Eu sempre quixen ser historietista, quería facer banda desenhada. Eh o humor gráfico entrei por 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 azar e gracias a a estes dous eh xovencísimos xornalistas, dos mm. cuales aínda teño, teño amizade e, e, e estoy estou moi agradecido do da oportunidade que me ofreceron, tamén a Xiro, non, que que aceptara que, que un rapaciño pois pues, empezara a publicar nun nun xornal. e eh, eu salía do instituto e me iba para a redacción da Voz, o sea, era de feito era tan pequeno que, que era máis pequeno cos os que os becarios que había ali que os de seguridade non me deixaban pasar. E <laughs> Y entonces eh sempre era, de quen yo de fillo, ¿no? De e decía, "No, no, non sou un fillo de ninguém porque o segurata que había na porta cambiaba todos os días. E entonces, y entonces sempre se era algo, ¿no? Sí, sempre era a mesma letanía, ¿no? Que todo, bueno, pois pues, unha das cousas que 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 aprendí aí eh e que xa me quedou foi o tema da vestimenta. Eu, claro, era un era un crío, era un rapaz de 17 a 18 anos que vestía vaqueros y camisolas, ¿no? E, eh, e, eh, segundo día que o meu xefe mm, dixo, mira, pues, Kiko, esto se ten que acabar, eh, vamos a hacer unha cousa. Mm, vas, a, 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 vas a ir conmigo, te vas a comprar un traxe e vas a ir de traxe ao periódico. entonces eu, el, claro, empecé a ir ben vestido, un instituto. Entonces, todo, todo que no dejaba de tener problemas no periódico, empezaba a tenerlos en un instituto, porque, claro, ir sí. vestido con estas pintas a un claro, instituto vale. era como vaya, aquí viene el gilipollas este, ¿no? que, que va de adulto, <laughs> eh, rodeado de chavalines con sudaderas y con... Es pues, claro, y que chifalen a ti de bullying. ¿no? Eh, que falen a ti de bullying, por ejemplo. Eh, sí. <laughs> Mira, canta, eh, porque estaba pensando agora, ocurreuseme agora esta, eh, isto vai así, asalto de mata. Eh, cantas silveiras texa publicadas, cantas viñetas da silveira texa. Pois, pues, porque empecé, empecé o, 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 día de de, do 2019, local, eh, pois, pues, máis ou menos unas 700, 700 800 oba. Estaba pensando no que pode desgastar un traballo tan tan diario, tan tan diario e tan constante, é dicir, porque si sí ou si sí, como humorista gráfico, é dicir, un historietista podese dilatar moito máis o tempo, non? Se si non se, uh -huh. é dicir, se si non eres Stephen King e vives na estrada ali nunha roulot mal e tal, e tes que sacar un libro cada mes, podes é dicir, se si é un complemento o teu, o teu salario, no? que non seña do que vives, podes dilatar a creación dun libro ou tal. Pero claro, se si o contrato implica unha silveira diaria, non, non desgasta moito iso. Bueno, eu creo que os humoristas gráficos eh, estamos feitos de, de, unha, de unha casta moi similar a, a dos xornalistas, vale? porque o xornalismo eh, é tamén algo complexo, non vale todo o mundo para, para dedicarse a, a iso os xornalistas que, que cos que eu convivín durante moitos anos, que eu traballei moitos anos na acción, eh, son persoas de raza, o sea, é xente que, que están de vacacións, pero teñen o chip conectado co xornal e siguen chamando e se son eh, que que desconecta. De feito hubo, hubo pois pues, cerca de 5 anos. Esa última tanto... frase perdina, esa última frase perdina que se medio cortou aí. Ai, bueno, pois pues non sei calera era que perdiches, pero bueno, intento despois de, de, despois do do de xornalistas de raza, eran xornalistas de raza que mesmo en verán conectaban e non desconectaban. Ah, bueno, pois pues ésto que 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 ata en verán, pues acababan chamando nas súas vacacións para avisar os compañeros de que pasaran cousas, ¿no? e eh, bueno, realmente eu creo que que os xornalistas e os humoristas temos eso en común, ¿no? Que que ao final eh a actualidade e, e e o que sucede todos os días eh o estás consumindo continuamente y es imposible de que desconectes de feito estuve en pues pois, 4 anos sin publicar prensa despois de de casi pues pois, de casi 20 seguidos o sea estuve en casi 20 anos seguidos facendo mm, viñetas vinetas y y bueno despois deixei no por por problemas de censura no no xornal onde estaba e eh, esos casi 4 anos a miña cabeza seguía pensando viñetas cada vez que había unha noticia importante. Eh, no, igual non a debuxaba, algunhas veces sí, Pero o malo o malo de esas cousas é que se a debuxas, se a debuxas e non a publicas, como que se vai eh non, si, sí, bueno, vai, pero tiña perdendo... outros medios para publicar. Cando deixei o periódico eh aínda publicaban no os jueves, e entón, bueno, sempre tiña unha válvula de escape, non? Non era, non era o mesmo, porque publicar no jueves era unha vez a semana, eh, non diariamente, pero, pero bueno, tiña liberdade para, para facelo, entonces bueno, a verdade é que o, o humorismo realmente mm, non... A mí non me costa facelo se si non teño que pelexarme con ninguén. Eu agora mesmo estou moi contento no Correo Galego porque nunca me puxeron ningún problema todas esas viñetas que che dixen antes que fixen para eles todas saieron sí. publicadas. E iso oh. é importantísimo. Eh, estou seguro de que moitas delas Eh, estou seguro de que moitas delas molestarían ou non serían de gusto de la da, da dirección, Ou no? da xente da redacción, pero pero bueno, eu agradezo que haxa esa esa profesionalidade para deixar a opinión, non? que e que que son eu que asina esa, esa viñeta. E sale publicada nun no xornal, pero o máximo responsable do que ali pon son eu. Con claro, todas as consecuencias. Final, é dicir, o final o xornal non é, non é responsable do que fan os seus redatores E ti eres, o final eres un redactor de non? Bueno, no? dicir. Efectivamente, a ver, no, no tema de, de, de editorial e no tema de, de, de xornalismo sí que son responsables, pero eu son opinador. Entonces, claro. son un colaborador externo, de no opinión, son un claro. autónomo. Claro, entonces, bueno, pues ahí vai, vai como é un home. Non todos os xornais eh, son desa de esa índole, hai xornais que queren controlar os opinadores tamén. E, bueno, eh, ese foi un dos motivos polos que me fun da voz. O sea, eu non, non, non quería sentirme eh, coartado na hora de, de, de poder facer o humor gráfico que yo quería tentaban efecto, meter más es decir, tentaban meter a más no, no tentaban, eh, no metían a, directamente metían. no es que tentaban, es que metían a. y no lo meten solamente con humoristas lo meten hasta con opinadores de columnas entonces eh, llega un momento en que te cansas ¿eh? eso sí que cansa es decir, pues, final, puedes digo, opinar pero o que, o que les quieren que opines puedes opinar pero hay cosas que no, si no quieren, es que, no quieren que, que se opinen pues o no salen públicas y lógicamente no las cobras o directamente, pues cuando vas a, a en eh, no, no caso de columnas o tal, pues a, desaparecen trozos y cosas así, ¿no? Eh, entonces, bueno, pues estamos en una época en la que existe otro tipo de censura que es la censura corporativa o la censura de, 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 del dinero. Sí, sí, sí. Los, poderoso los caballero. Dice un compañero <laughs> mío, <un> poderoso <laughs> caballero don dinero. Entonces, bueno... Mmm, Eh, eu, eu eu pasei unha tempada moi moi boa na Voz. Eu cando entrei o xornal era moi distinto, era moi plural e e de feito publicaba xente de todas as índoles. Agora mesmo no, agora mesmo se ve bastante por onde vai todo. E e bueno, eu o que quería era era facer outro tipo de humor gráfico e e por iso cando cando me propuxeron facer a viñeta no Correo Galego o primeiro que lles dixen é que é que eu quería ter liberdade para, para crear e quería facer un tipo de viñeta humorística diferente, moi diferente ao que se viña facendo nos medios de comunicación nos últimos sí, nos últimos esa é outra, esa é outra que che tiña que preguntar, canto tempo che leva facer unha unha Depende do día. Hai hai días nos que estou, digamos, máis máis lúcido a hora de traballar, aí es que estou máis cansado, entonces el canto estou máis cansado me levan máis L... pero bueno realmente sobre alrededor de 2 horas e media tres horas oh, me leva a a viñeta. que pouco valorado está este traballo Sí, pero bueno, hay, días no hay días que mayor resolves en eh, 40 minutos, 50, eh, depende da... da... Sí, pero digo, pero pero todo o traballo que... creativo a, ni, a nivel a nivel eh, decir, que a xente sobe unha viñeta, sabes, a mellor eh, cometen o erro de contar, é que solo é unha viñeta, sabe? solo é unha, sabes, o, o, erro dun neno que lle regalan 200 coches e di, regalaronme moitas, moitos coches, e regalan un e di, só é un coche, pero claro, o mellor está feito a má, o mellor ten outras cousas, non? E é dicir, todo o traballo creativo non se ve nin o tempo que gastache en pensar a idea, nin os bocetos anteriores ao entintado nin o repaso, nin o entintado é dicir, é que a min pareceme, algunhas son pequenos cuadros eh? Eh, porque realmente... en, que, en que tamaño en que tamaño están feitas realmente pois pues... teño algo por aquí, espera imos ver unha una... agora imos ter os que estades vendo isto en vídeo non os do podcast, os do podcast non vades ver nada pero os que estades en vídeo imos ver unha silveira de Kiko Aquí en directo, Esto señor, dicho. ese Bárcenas, ¿no? Sí, eh, bueno. Eh, bueno, está feito pues, en un tamaño 4, un poquillo más grande de cómo suelen en las jornal Salen ¿no? eh, ¿Sí? sale a tamaño, no recopilatorio no, que que ahí en Retranca, eh, están a tamaño real, ese otro que no que el trabajo. Y, uh -huh. y bueno, realmente con tema de dibujo eh que son destas cousas que que sempre discutimos, non? Os humoristas gráficos. Aí hai xente que di que o humor gráfico ten que ser inmediato, ten que ser moi moi eh, con moi pocas liñas, non? E bueno, eu eh, sempre pensei que que esa inmediatez moitas veces tiña tiñan explicaciones diferentes, non? Eh, e non, non sempre tiña que tiña que ser así, a ver, home, o sea, por exemplo, claro, é que Forges, que, que esa, digo, é que esa xente, o mellor, claro, ti citas a Forges, a min viñas a má cabeza cando dicías o de que o o o de que non había que ter un don para debuxar, o primeiro que me voe a cabeza foi el roto. Que Jolín, sabes, uh -huh. me entendes, tampouco é, sabes, o sea, fai unhas viñetas, fai é un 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 humor moi moi dá moito no clavo sempre máis gráficamente non bueno, ver. non é unha cousa é dicir, refírome, gráficamente bastante básico. Non é, jo, non é unha bueno, Silveira. Non... Explícome. Igual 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 agora eh, está máis sintético, vale? Pero hai o traballo iniciático de de del Roto cando era Ops. Cando firmaba Ops ou cando os primeiros rotos eran te puxo moito máis cuidado, máis cercano probablemente a ao traballo de Castelao claro, pero quizáis eh, agora xa que... evolucionou a un rollo moito, moi moi simplón, é dicir, eu vin algunhas É máis non, expresionista. Non decir, é, claro. eu creo que agora o, o, roto é, moito máis expresionista que nos comezos, nos, nos, Eu, eu recordo que fixe unha exposición del no ano 2001 aquí en Pontevedra. Uh -huh. e, e tive tuve a ocasión de ver originais de prácticamente pues, os seus 50 primeiros anos, os sea, 50 claro, primeiros ve... libros de, de viñetas. Claro. Sí, hasta a primeira eh, non teña absolutamente nada que ver co, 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 que estamos vendo actualmente. Eh? O, sea, o seu traballo inicial, cando él empezou a debuxar eh, con, con el nombre del roto, xa deixou de, de facer as rayitas e de facer unha cousa máis surrealista como facía en Ops, Eh, estaba bebendo pues, básicamente de, de xente como Castelao o Chumi ¿no? que a mí me encanta Chumi Chumez, me parece un dos mellores humoristas que tivemos neste país, Y que, y que si ves algún recopilatorio, veredes también que ahí estamos un poco como retrocediendo, ¿no? Hay chistes de chumi que hoy en día no se podrían publicar nunca en ningún periódico bueno, este. Serían casi, casi delito. Serían casi delito. Falábamos lo Acabaría, acabaría teniendo problemas gordos con muchos deles En las redes sociales, de logo Y bueno. Bueno, en las redes sociales. No, Decías que pero, te decían que cuando empezó a Checua Silveira. Que, que había que ser más sintético, que humor gráfico tenía que ser más sintético y e tal, no podía tener moitos trazos y e todo rollo. Y mencionabas a. Ibas por ahí. Sí, te... poco... A mí, la verdad, que me... siempre fui un poco. Eh... Mm, no un rebelde, pero sí que me, me tomo ese tipo de comentarios como algo que, que intento buscar eh, el porqué. ¿no? Y, y bueno, claro, hay distintos tipos de humor. Entonces, en Forges funciona muy bien que Forges dibuje ese señor con rotulador, narizón y, y a su mujer, ¿no? Eh, a concha gorda y, y, y así muy... Siempre con estos mmm, vestidos de lunares, ¿no? Porque es muy gracioso. De hecho, tengo tazas de, de, de estas de Forges, tengo libros, me encanta Forges, me parece un humorista muy lúcido. También me encanta Shaky Marín, que... É todo o contrario que Forges ese Marín é unha persoa que cando cando facía os seus primeiras viñetas era super traballosas era casi un escultor de de viñetas, non? Unas suas moitas liñas, moitas liñas, casi parecía que que estabas vendo unha escultura do que usaba patrón. Sí, sí, que, que, que usaba patróns realmente. para para ilustrar aí sí. que facía as rayas para un lado, para unha cousa, as rayas para outro lado, para outra. Logo, sí sí é eh, claro. máis traballoso, sí sí e, eh, e eh, eh, bueno, despois había outra xente pues, máis máis simple que, que a simpleza non quita que non haxa curro detrás, ollo, eh? Por exemplo, o Silo López ou o Pepe Carreiro que traballaban con línea, eh, a mí parecíame algo tremendamente difícil, non? Entonces, eh, cando quixen facer isto realmente o que me plantexei foi, bueno, mm, por que facemos debuxos de unha determinada maneira e me di conta que moitas veces eh, era polos tempos. Eu cando traballaba na voz facía un tipo de debucho porque o tempo que me daban non me daba tempo a máis. E e entonces simplificaba a miña maneira de traballar para poder entregar o o curro. Cando me me propuxeron facer a, a viñeta diaria e e os temas e poder adiantar viñetas, dime conta de que podía facer algo que nunca puidera experimentar antes, non, que era traballar máis o o traballo gráfico e darlle voltas de outra maneira, a meña manera de facer humor, ¿no? Eh e eh, bueno, a proposta venda ahí realmente, bueno, pues se pode facer isto durante máis tempo, con máis tranquilidade e aportar outra visión diferente, ni mellor ni peor, eu creo que que simplemente é, un, é a miña visión, é una unha maneira diferente de entender o, o humor gráfico, non? Mm. Tes feito feito eh bueno, feito, eh, feito eh, eh de poñerte miña llama ora a cabeza unha frase que tiñamos un amigo meu maseu, no de poñerte o o pano de catro puntas e coller a bola de cristal, no. tens feito algunha silveira antes de que pasara algo prevendo que ia pasar. Si, sí, teño unha carpeta que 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 <laughs> eh de a as a, a silveira Simpson eh, porque <laughs> me, me, me he pasado varias cosas de ese tipo, ¿no? De, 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 incluso de hacer cosas que dices, esto es una idea de olla que se me acaba de, de, de pasar tres pocos. Eh, recuerdo una así muy llamativa que fiché una viñeta, pues cuando empezamos a, a vacinarnos si y nos empezaron a poner el tema de si, si nos pedían o, o certificado certificaba vacinación, e fiché una viñeta, una raza eh tatuando eh, no lombo dun tipo o, o certificado de, de este de de QR, ¿no? Sí, esa bueno, mina, pues, esa mina. 4 meses máis tarde un fulano fixo iso, ¿no? E dicir, joder, que, que, eh, que está pasando en sociedade de que ata os chistes se están convertindo en en realidade, eh, ¿no? Fixo iso e non lle funcionou, que despois foronlle de ler e che... non olía. <laughs> Eso foi o peor, ya. <laughs> Mira un rollo, pasa pasa coa banda deseñada un pouco eh, e a ilustración, non? Eh, o mesmo que, que no mundo do podcasting, explícome, non? Eh, os, os soldos eh, dan para vivir moi ben en países de fora, non? En, en Estados Unidos ou, ou por aí, sen embargo, aquí en España parece que casi que queren que, que a xente que fai podcasting ou ilustración ou banda deseñada eh, faga, o faga prácticamente gratis. Pasa iso? eu creo que ten que ver moito tamén co, co, co que falábamos antes de como se ensinan as, as, as artes e todas as todos os oficios que non non son productivos, digamos, non? Que non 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 generamos produtos de consumo inmediato, de necesidade de, de empírica, que aí é moi discutible, porque, mira, nos, nos meteron a todos en casa o que consumíamos, era arte, ¿no? eh, musical, cinematográfico, eh, teatral ou, ou literario, eh, realmente o que sin eso estaríamos ahora mismo a mitad de suicidaos. Eh, mm. Nos axuda a, a sobrevivir, a, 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 a estar menos sós, non? E a, a poder viaxar fora desas cas, casas que estábamos pechados. E eh, Eu sempre lle comento isto a, a xente que se quere dedicar a, a banda de señaba, porque bueno, a parte de, para a parte creativa lle dou fiscalidade e dereitos de autor, ¿no? E es ensino como montar unha empresa e como ser autónomos. E unha das cousas que, que por desgracia eu sin, sin apoio, sin, sin xente que me que me dixera como iba todo isto, eu descubrín que que ao final hai un detalle importantísimo que ten que ver con dous elementos. O primeiro, onde vives. Eh, tengo amigos que siempre que nos atopo en un salón de comedia de Barcelona o en un festival de Angoulême en Francia, me dicen joder, que no puedo vivir de, de hacer banda diseñada porque nos pagan poco, patatí patatán, la vida está muy cara. Y claro, dices, hostia, pero que estás publicando en Francia y vendes 55.000 ejemplares. Cabrón, ¿qué me estás diciendo? Claro, y eh, y que no puede vivir. Eh, claro, ¿qué pasa? Que vive en Rambla, Cataluña. Entonces... Claro. e, claro, vives en Rabla, Cataluña, eh, tes dous coches, mm, levas un tipo de vida que non é acorde co, co, co traballo que estás exercendo, non? Entón, eu creo que, que eh, hai que usar un pouco a cabeciña, ¿no? pues, pois, lógicamente se si, si, esta persoa, en vez de vivir en Rebla Cataluña, se vayas a foras de, ba de Barcelona, ou se venga a vivir a Galicia, que se vive moi ben e é máis barato, gañando exactamente o mismo, pues, pois viviría moito mellor. ¿no? Eh, El... Y yo creo que los que nos dedicamos a las artes, al final, lo que tenemos que entender es eso, ¿no? De que, al final, mm. pues depende de del de lugar donde escollas para vivir. Tú puedes, gracias a esto, eh, poder trabajar desde cualquier lugar del mundo para cualquier mercado uh -huh. y, y con sueldos de, de lugares donde pues, los sueldos están mucho más altos que aquí, e ao final, pois, pues, un, un, se ten que acostumbrar a, a, a este tipo de, de estrategias. eu sí. levo vivindo de facer buxo dende os 17 anos, dende, dende que salindo do instituto. E, e nunca me dín de baixada autónomo. Nunca. Tenho 42 anos e paguei autónomo todos esos anos. Entón, non me considero ni mellor, ni peor, ni máis especial que de máis. Simplemente decir, que, que, que entendes como funciona o teu oficio. Digo, mentre estudabas Belas Artes, tamén estabas traballando. E que eu me paguei a carreira de be Belas Artes. Que Traballando. Joder, e, non sabes canto e creo que foi o que me salvou porque todos os que facían velas artes acabaron deprimidos e eu non porque vía a realidade fora, non? E ilustraba libros para cativos e facía banda deseñada para o Golfiño e, viñetas para a voz e entonces, bueno, pois pues, vía a realidade laboral. Entonces se entendía que, que cal era a, a o sentido de, da miña formación, mentras que os que estaban en Belas Artes salían de Belas Artes non sabían que carallo tiñan que facer, nin a onde ir, nin como vivir daquilo, nin nin, ni sabían nada de facenda, nin de facturas, nin nada, no Entonces, bueno, pois pues, sí, a xente o que agarraba o... era que, Claro, funcionarios, a, ¿no? a, a a sacarse unhas oposicións e dar clase no instituto ou na propia universidade. Que está claro. moi ben, pero te ten que gustar iso, non? E tes que valer para claro. para iso. No, a docencia, vale. a docencia dende logo hai que valer pa ela, non non se pode dicir, sí. ah, pois pues me pago funcionario e adiós. Eh, nos teus traballos acoplaste máis, acoplaste as novas tecnoloxías que van saindo ou eres tradicionalista? Eres de, de pincel, e tinta e, lápiz? Na, mira, no meu estudio teño eh, pois, un iPad, unha cinti, que é unha pantalla destas eh, para debuxar, cinco ordenadores, o sea, realmente a última, de efeito, son da xeración que te contaba antes que os, os irmãos da miña mai eh, eran de xente nova e, e, un deles era radio aficionado, outro estudio informática e eu tuve pues, prácticamente todas esas cousas, non que non eran non era típicas de unha persoa da miña xeración, eu tuve un espectro un 18K, un 48K, un Atari, un Commodore, e unha amiga, o sea, tuve todas esas cousas que, que iban eh, herdando do, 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 do bio informático. Aprendí en BASIC, eh, sei programación MS2, o sea, sei, sei cosas que a miña xeración non teñe ni puta eh, idea, gran maioría. Eh, bueno, ainda verá que non saiba, eh, oi. Eh, si, sí. pero bueno, realmente eh, na parte creativa son probablemente dos, dos poucos que quedan da miña xeración que me que disfruto máis e que, e que me gusta máis traballar a man que, que de maneira digital che o sea, mm. eh, é algo que que realmente mm, intento transmitir yo tamén nos meus alumnos na na escola que que a noloxía está moi ben, pero que que aman unha o que chaman eh o disfrutas de uma maneira un pouco diferente. De pronto estas che cuestións persoais e moi sensitivas, pero sempre que considerei unha persoa que, que do traballo Como, está Como agora, está está fallando un montón agora a conexión. A ver. Sí. Eh vale, que claro, estás tú dicindo cousas. Estás estás falando de MS2 e si, o mellor están os bots aí metendo. Claro. <laughs> que di? Que di? Aí están, aí están. Decía aquí o Madi lemo que, que que o difícil sí. o difícil sí. de de MS2 é non dicir MS2. Si, sí, home, si. Sí. Claro. Somos da xeración de que vimos nacer o Pong. Así <laughs> sí, o Tetris. Eh, mira unha cousa, normalmente cando levamos 40, 45 minutos a doito facer unha pregunta, levamos unha hora xa falando, eh? Eh, se agora mesmo, e esta pregunta fago sempre, se agora mesmo chegara aí o, o Doc Brown, vale? Co DeLorean, o que boa, que a min molábame máis o que boaba, non o que andaba pola, pola estrada. Sí, sí, Chega o tipo, dá chas chaves aí, botalle unhas bananas e unhas historias aí no... Bueno, plátanos por aquilo de que hai que axudar a Illa da Palma botei uns plátanos e <laughs> un pouquiño de, de birra dun, dun, cu, dun caldeiro de vasoir, de, o sea, de, de, lixo, moitos dos millennials que están vendo isto agora mesmo non están entendendo nin papa, tedes que ver Regreso ao Futuro 2. Claro. Eh, aonde Eh, a onde irías e con quen falarías? Uf, oh, e a cando, e a cando día. irías, é eh? dicir, a onde e a cando? <laughs> Home, eh, a ver, é es que isto, se si me fase esta pregunta, me fase aí dous anos, contestarías algo completamente distinto. Pero claro, o que bon é que cada vez que a fago Claro, eh o, o malo é que te, pasou unha, unha pandemia polo medio. Entonces, o que iría era o pasado a decirle a xente o que iba a pasar para que cheron unha vacina antes. Eso é o que faría. Vos dites, marcaríaste y que, un neutres? Una... desta de puta merda de ano perdido que tuvemos todos porque digo este eh, marcaría este rollo da da tipa de neutres do futuro. Vengo del futuro. <laughs> no, o sea, irían seguramente en una de estas noticias que salen ahora por, por, por Facebook donde viajero futuro desaparece, no da unas claves y, y dice cuatro cosas que van a suceder y desaparece. Bueno, pues sería una cosa así. Lo que pasa que seguramente no valdría de nada porque me tomarían por gillao ou o, o, dirían que es, que es una predicción de los hips o una cosa de estas y adiós. Yo pienso que eu penso que en nisa, esas eh, fumadas mentais, ¿no? porque no deixa de ser una fumada mental, eh, hay moito o síndrome este, no me, non me acorda agora, a que maldiciran con que iba so, iba a poder ver o futuro, pero cada vez que o contara, ninguén a iba a creer, ¿no? Era o de... A, Bueno, era como unha especie de conto, penso que era grego ou algo disto, Casandra, está esta que María a a maldición de Casandra, non? Que podía ver o futuro, pero ninguén aí a creer E eu penso que calquera de nós, se fose ao ano 2019, a dicir, mira, é que vai ir un SARS-CoV-19 eh o ano que ven e tal, ten de cuidado en Wuhan, non sei canto, iba a pasar e idénticamente o mesmo. Eu eu claro, sonsei eu, eu o, oh, o, oh, oh, a miña a, miña teoría sería eh, directamente levarles provas entón, levas probas e está e diredes, donde está a proba? te contagias te contagias, veas eso o pasado e dices, teño esto, señores collanme e saquen, saquen daquí <laughs> entón, donde entón de repente, pandemia no 2019 <laughs> Sí, sí, sí. sí. Esto un no vendo, esto un no vendo vamos, Mayao. Viajero del futuro, no trae un virus raro. ¿no? Aquí, está saliendo, aquí está saliendo guapo, ¿eh? O sea que... O es, eh, esta pregunta que Che hacía antes de, de esta fumada, ¿no? De Lorian Viña un poco a completar a pregunta que me fichó por, por Instagram, Mateo Singular. que dicía se si crees que é máis sinxelo gañar a vida debuxando cómics eh, noutros países ou, ou cá en España. Eu coido que é máis sinxelo gañar a vida fora que en España debuxando, non? Mm... Ou non? Non, eh, eu creo que está jodido en todos os lados. O sea, estamos nun mundo globalizado e <laughs> o final... Eh, Un futuro moi... Moi aí que a ver, todas as artes e as artes plásticas máis e o cómic non non é unha menos, teñen complicación en todos os países do. Eh, dependen dos mercados. Hoxe en día, pois moi probablemente se xa máis fácil vivir nun lugar como Galicia e e publicar nun mercado grande como o francés ou o americano eh cobrando soldos dali aquí que vivir en Nueva York y trabajar para Nueva York. O sea, lógicamente pasa un poco que comentaba antes con co, co mi amigo catalán, ¿no? Pues si vives en una ciudad de cara, por mucho que te paguen bien, pues vas a tener un sueldo de mierda igual, non? Que la ciudad de te vaya a consumir parte de tu sueldo. Si vives en un lugar más económico, más tranquilo, donde podes tener menos gastos, pues hoy en día estamos intercomunicados. Esa esa visión, o mejor, pues, cuando empecé y que que ainda no había internet, o oh, era una carraca y, y mandábamos as cosas por rollos. Eh, esto siempre con conto me sinto muy mayor. Porque, bueno, claro, tranquilo. Eu, eu eh, recordo cando, cando os debuxos se mandaban por avión. Entonces, tú tenías que mandar algo a Barcelona, Entonces no existía internet. O sea, internet que había no valía para, de, para meter un, un escaneado de una página y mandarlo. Entonces enrollabas esa página original en un rollo, mirabas a alguien no en con cara de una persona, y dabas o rollo, y contabas tu vida, y decías, por favor, mira, que eh, voy publicar en, el jueves y, y, necesitan miña página, y si no ya das a persona que está allí, pues no cobro, y así te perde a oportunidad de rirse esta semana con las miñas chorradas, ese tipo de cosas, eh, eu en día dixen serían impensables, a ¿no? Nadie, nadie te collería un rollo nun aeroporto eh, básicamente porque unha, pensaría que eres un, un, un talibán e queres meter unha bomba ou dúas, un narcotraficante galego que quere pasar cocaína a, a sus colegas de Barna, non? Entón, sí, sí. eh, Facíamos cosas moi raras antes que, que hoxe en día sonan a a, a persoa maior, non? Dices, está no, no, así sí, sonan batatita. a sonan a moi antigo, a moi antigo. A sí. muy antigo, pero, pero que non, pero non hai que esquecer, que non, non hai que esquecer que o final eh da, redes sociais nacen a a partir de 2005 as que temos hoxe, non? E antes uh -huh. diso tiñamos o MRC, o Messenger, da los blogs, pero antes sí, pero, do, pero, do de recordo, antes do 96 viñetas, non hai nada. Claro, as viñetas do periódico mandaba por fax o principio que era algo máxico, ¿no? Metías no. un papel por un lado y salía y salía en Coruña, ¿no? Entonces, estás en Vigo y y salía en Coruña, piñeta. Una puta mierda, porque salía ali con con aquellas eh líneas por lo medio, pero pero era, vamos, la la re leche, ¿no? Y o, o sí, más saludablemente foi cando cando vino, mira, mira. o o primeira scaneda 3, que era un mueble no. claro. era enorme, era una mesa eu gigante. Yo lembro un escáner que tiña meu tío, eu lembro un escáner que tiña meu tío al Apolo 98 debía de ser un demán que tiñas ibas lle dando e sí, podías facer sí, unha especie de sí. unha especie de composición, sí. pero bueno, era moi rudimentario aquilo, eh. Sí. Di, di aquí o Madi que, que o internet aquela que non se parecía que non se parecía nada a este. É grazas no. a Deus tamén, eh, que eu a veces ainda sufro o internet aquela cando estou na lobeira, ollo, eh. Aí o deixo. Digo, cando nace, porque primeiro eh, Estive na voz con 17, publicache en Golfiño, que eu recordo ese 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 esa publicación de que facía a voz tamén, non? Mhm. Uh -huh. Empezou no facendo Xerais. Si, sí. empezó sí. no facendo Xerais. Eh, o que pasa que Xerais eh cando fixo esa publicación eh tivo dous problemas. O primeiro problema foi a chegada do euro. Eh eh, eh es, eu creo que se montaron mal o tema de base de pescado golfiño que era, creo que tiña 12 páxinas e cosaba non sei sé si se eran 8 euros, era unha pasta brutal. Sí. E eh, eu creo que foi, pois pues eso, do, do, do lío uh -huh. que nos tiñamos todos cando, cando chocou o euro para facer os, os cambios. E logo que, que a publicación de Xerais está menos centrada en banda de señada e era máis libro, tipo o sea, máis revista de escolar, non? Con, con reportaxes de natureza, con entrevistas, cando chega a etapa da voz se centra en banda diseñada 100% e, e eu creo que eso entronca máis que a xeración actual de rapazada que creo que, que buscaba. Non? Eh, eu creo que o, prox o proxecto de Xerais eh, era un proxecto probablemente que interesaría máis a miña xeración eh, que, que a que estaba daquela consumindo pues, revistas. ¿no? E, aparte, en aquel momento, Xusto cando saíu Golfiño, saliu a revista Dibus de Norma, que traía hm pois pues, non sei se si eran setenta ou era, páxinas, pode ser, era Dibux, non? Non, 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 non Dibux, ah, Dibus vale. la editorial non, Dibus, Dibus de dibujos, ah, vale, vale, vale. vale, pero era unha revista que que fixo Norma durante moitos anos e que y que era unha revista de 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 cómics e de aprender a debuxar. Eh, eh, traía 70 e pico páxinas e mm. costaba 3 euros. Entonces, claro, claro, eh as comparativas eran bastante evidentes, ¿no? E bueno, claro. aquí teníamos sempre a, a problemática de de, de dos costes, ¿no? E de publicar en galego, pero pero realmente creo que esos dos factores foi o que o que fixo que a primeira etapa de Golfiño eh pasara desapercibida no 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 mundo editorial a nivel de claro, después... de ventas. Depois asorduna e puxerona como semanal, non, non era un semanario, cada quincena, unha cousa así. Eh, empezou sendo semanaria si, sí, si. Sí. Eh, de feito a primeira etapa de de Golfiño na voz vendíase a 50 céntimos e estaban en papel bo. Eh, despois nos venderon o tema de en vez de facelo, se vendían creo que 6000, 7000 exemplares, eh. Eh, toda a semana. Que era que Después claro, nos dijeron vamos a saliros uh, con toda a tirada da voz, que era aquella era un millón de ejemplares por fin de semana. Uh -huh. y, y bueno, hubo pues golfiños de un millón, de 600.000, de 500.000. mil. Entonces la tirada era enorme, o papel era una merda, porque era papel de prensa, y entonces no lucía como, como lucía otros otro, pero, pero claro, llegábamos a, a toda Galicia. e iso nos valeu de catapulta a todos os autores da, da miña xeración. E como acaba estamos a cobrar, iso? Empezamos... Dicir, como acabou iso? Como, como se deixa morrer unha cousa que, que ao final era tan boa? Pois, pues, eh, bueno, aí hai, hai, distintas teorías. Eu vou te decir a miña visión como, como persoa que estaba en que viviu as reunións e que Y que trabajaban a voz también. Eh, aquí hay un, un problema de base. Eh, la voz de Galicia éramos un suplemento. Éramos un suplemento mais. Vale, un, sí. El podía ser ese o podía ser un de mosteiros. Eh, cuando fuimos novedad, muy guay. O que pasa que hubo un momento que nos preguntaron a toda la plantilla a, a, y nos dijeron: Queremos un Asterix. Así como si te reúnen, no sé, pues al Pontevedra Fútbol Club y le decimos, a ver, tíos, queremos un Messi. Claro. Y claro, nos miramos unos a otros diciendo, pero esto no es así. Esto no funciona así. No es, voy a hacer una asteris y me voy a forrar, ojalá. No, pero no, no se puede hacer eso. Y, y bueno, creo que les intentaron. Eh, pues que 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 aquilo fora el superbombazo, foi un bombazo, eu creo que non foron conscientes do bombazo que tiña. E, lo o que pasa é que eles quería máis. E despois pasou outra cousa que se afundiu Prestige. nos fixemos, como é golfiño, era un golfiño. Fixemos un número especial Prestige e iso deu moito a Xunta de Fraga. y E como a Voz de Galicia facía eso porque recibía a subvención da Xunta a proldo Galego Pues claro. cuando se cortó esa subvención, Golfiño pasó a mayor vida. Porque, claro, hay... De, de Messi, de ¿no? Star Wars. De Messi sale un de, en de, cada.